Fixarvos, o 27, aparte de haber eleccións municipais aquí en Galiza, hainas tamén en todo o Estado, e en moitas comunidades, eleccións autonómicas. Sabedes de que se está falando por aí en outras comunidades en estas eleccións? Sabedes de que? De ETA, de Batasuna e da guerra de Irak. Se aquí se fala das cousas da xente é porque está o Bloque Nacionalista Galego e teñen que falar de vivenda e teñen que falar de servizos sociais. Non lles queda máis remedio. Non lles queda máis remedio. Non lles queda máis remedio. E iso que o intentan. Intentaron durante esta campaña, intentou o Partido Popular levar a discusión por outros derroteros. E eles que nos falan de futuro, trouxeron a Galiza os políticos de máis futuro de toda a historia. Trouxeronos a cascos para falar do Plan Galicia a estas alturas. E chegou o tempo de escoitar o candidato á alcaldía de Ourense pola BNG, o mellor alcalde para Ourense, Alexandre Sánchez Vidal. E eu pregúntolle, e ademais diríxome a xente que votou o Partido Popular en anteriores ocasións, estamos dispostos a permitir que goberne Ourense unha persoa tutelada por aquel que representa todos os vellos modos de facer política e que levaron a provincia de Ourense ao interior do país a situación na que estamos? E eu digo, non. E creo que Ourense, estou convencido, vai dicir non. Porque Ourense necesita, e iso vai no ter comigo e co meu equipo, unha persoa que crea, primeiro, na independencia das persoas, que crea que hai que xenerar emprego para non depender do político de turno á hora de traballar, para crear liberdade e para crear algo importantísimo e fundamental, competitividade, porque temos fe en nós mesmos. E vou dicir isto moitísimas máis veces, temos fe en nós mesmos, podemos facer todo. E non necesitamos que se traslade á cidade de Ourense os modos da provincia. Temos que facer o contrario. E eu vou facer o contrario. Vou trasladar o dinamismo da cidade ao interior. Vou trasladar o que a potencia socioeconómica que significa a cidade de Ourense para ser o motor da Eurorrexión, para ser o motor do interior da Eurorrexión de Ourense e poñer todo o que temos en valor. E iso é o que ten que facer un alcalde, non deixarse tutelar por aquel que significa o atraso e a dependencia. E ademais esta tutela que vai significar, pero non vai significar nada porque non vai sair. Pero imaginádevos por un momento este panorama. Un señor que está todo o día choromicando. É que na Xunta non me queren, é que en Madrid non me queren. Pero, por Dios, non seamos choromicas. Acaso non temos confianza en nós mesmos? Eu, dende logo, non vou lallarme nin chorar un só momento. Eu voume sentar no sillón da alcaldía o día 28, voume xuntar cos alcaldes da provincia, vou pedir unha rolda de contactos con todo o goberno galego, vou ir a Madrid sin ningún tipo de complexos a falar do que hai que falar, a falar do AVE, debo ir como alcalde desta cidade e respaldado por toda a ciudadanía, porque ademais vou non facer porque previamente